e costanos metelo bastante no sector restauración, que é o que nós queremos abrir. Sí, non é moi habitual pois, atopar ao mellor un yogur cunha xalea de gin tonic. E bueno, pois é un yogur, bueno, sacamos unha edición especial no Nadal, e bueno, pois crea ese gusanillo, non, de querer probalo e ver que realmente pois é yogur, pero que ao final deixa aí un toque de gin tonic.